huele mal. Cando saiu o disco intentamos chamar a todas as portas, presentámonos a cantidade de concursos, dimos conta de que había unha aceptación, digamos, generalizada do grupo, non? Porque sempre chegábamos ás finales ou porque parecía que non se ia quedar simplemente nun fenómeno local, non? With a heart of stone. Hola, somos Afonic. Ahora son Javi y Sergio de Talesi. Somos Raiva. Estamos encantados de estar con vos. Saludos para Eclipse.
Hola, soy Sara de Nadadora. Hola, son Silvia Pelida. Hola, son Enjoy. Un saúdo de mucha suerte para toda a xente de V-Clips. No puedo ni hablar. Me duele pensar y ahora me piden que me suba aquí, que cumpla el contrato y que me ponga a tocar. No puedo ni hablar, no sé dónde estuve, no sé qué hice ayer, no sé cuántas copas me he debido beber y ahora me dicen que me ponga a cantar. Me tiemblan las manos, no puedo tocar. Échame otra copa y se me pasará. Qué dura es la vida del rock and roll. Si lo sé con tiempo yo me hago doctor. Tengo la cabeza que me va a estallar, la boca pastosa de tanto fumar. No sé dónde estuve, no sé qué hice ayer. Si estuve contigo, ven y cuéntame. Y perdona, nena, si me puse a roncar. Somos de aquí de Ría. Pois somos Gama, de dous músicos da banda das Crechas. Un saúdo para V-Clips. Moitas gracias por contar con nós para este tipo de cousas. Esperamos veros a vos e aos demais a un concerto disfrutando tanto vos como nos. Ella sabe pasear, lucirse desde el coche, tú dices la viste y no, das media vuelta para mirar sus tremendas de piernas, sigues, caminas, vueltas esquinas, rey del crank, no, oficinas, desde el banquito, espero un ratito y ella pasa, despacito, grito, por dentro yo, ella lo sabemos los dos, es peligrosa, diosa de esta jungla de baldosas, ay mamita, brujita con poderes en todas sus citas, ella, sí, ella tiene el poder y si quiere algo alguien lo va a poseer. Ella es buena, está muy buena. Cualquier macho le paga una cena, pinche clic. Oh, no que te avisa, le gusta el glamour, lo paga sonrisas, risas. Del que la llevan brazo en la ciudad, su calidad es imponente con tremenda de pipa.
llaman, Roma nuevamente en la cama. Cando saiu o disco intentamos chamar a todas as portas, abríronse algunhas bastante interesantes, non? A parte do a nivel nacional, que foi un tema un pouquiño máis underground, pero que tivo certa repercusión, tamén en México soou en un par de emisoras bastante potentes, unha compañía de teatro que se chama Atómica Produccións tamén utilizou un tema para facer unha función deles. En Estados Unidos sonou tamén algunha emisora universitaria e cousas así. Coa primeira maqueta de Pacífico, cando todo empezou, presentámonos a cantidade de concursos por todo o territorio español. Estivemos en Jaén, en Alicante, en Cantabria, en Barcelona, en cantidade de concursos, e si de alguma maneira dímonos conta de que había unha aceptación, digamos, generalizada do grupo, non? Porque sempre chegábamos ás finales ou porque parecía que non se ia quedar simplemente nun fenómeno local, non? Que podería ter aceptación máis alá das nosas fronteiras, ou de que estamos máis acostumados a traballar que pois Galicia, digamos, en torno máis cercano. Pacífico pois sufriu unha remodelación hai pouquiño, cambiamos de membros, hai un guitarrista novo que é Fran Básquil, baixista novo que é Bruno Jiménez, batería Jacobo San Claudio, o mesmo de sempre, máis eu, con esa remodelación pois estamos un pouquiño intentando volver a encontrar o son do grupo, da banda nos ensaios, e aproveitar iso que hai un disco aí esperando para sair, que temos moito que gañar con el, que perdidos xa temos todo. Entón, nada, deixar os cornos aí e intentar rematalo canto antes, o mellor posible, darlle a xente que sabemos que está esperando, non? Porque hai moita xente que nos sigue nas redes sociais e que sabe que levamos casi un ano co tema do disco, e se non están fartos han de estar case. E realmente cambiou, é un pouco máis aberto, non é tan igualiño todo o rato, non sigue toda a mesma línea que seguía antes, agora abarca moitos máis conceptos, sí, máis instrumentación tamén. O primeiro disco era moitísimo máis roqueiro, era power pop, case unha mezcla entre rock, pop e tal. Neste disco hai cancións que manteñen esa esencia do que é o primeiro disco, de a forma de compoñer, do guitarreo e tal, pero hai cancións novas que están basicamente tocadas con piano, acústica e violín, hai cousas moi tranquiliñas, hai máis dinámica no disco, máis longo tamén. O primeiro disco eran 9 temas, 45 minutos de disco, pasaba moi rápido, era moi difícil en 9 temas tamén crear esa variedade, non? É un pouquiño facelo máis ameno. Esta vez no creo
David. Yo soy Rubén y los dos somos componentes de Mooncresta. Hola, soy Tomás de Sinestesia. Y os enviamos un saludo muy fuerte a Eclipse.